O PP reclama a Deputación que medie para conseguir o acceso peonil seguro a Pontevedra dende o nodo dos bombeiros. Ángel Moldes convida a Carmela Silva a que se coordine coas diferentes administracións co fin de recuperar o proxecto para crear unha senda peonil segura para acceder a Pontevedra dende ese punto da cidade. Eu creo que aquí o que lle pedimos a Diputación de Pontevedra, ainda sabendo que non ten competencias nesto, pero sí que faga esa figura que anteriormente fixo o Rafael Louzán como presidente, e que recuperen ese proxecto ou sexa outro novo, pero sin embargo que faga esa labor de coordinación, esa labor solidaria entre distintas administracións para poder levar a cabo esta actuación, porque realmente é unha actuación importante. Logo, eu creo que desde a Diputación, que é un organismo perfecto, porque habría que poñer de acordo aos ministerios, á Subdelegación de Goberno, ao Concello de Pontevedra, ao Concello de Poño, e ao final creo que non é algo ou non debería ser moi difícil para a Presidente da Diputación. Porque... Concretamente, pide que se dote dun acceso seguro para os peóns que queren acceder a Pontevedra dende este lugar. Moldes apuntou nesta xornada que só nesta comandancia viven máis de 60 familias que cada día teñen que ir a Pontevedra. E ao contrario, tamén hai persoas que dende Pontevedra ou dende Poio se achegan ao edificio da Garda Civil para facer algún trámite. Dende a Asociación Pro Garda Civil tamén solicitaron a urxencia destes traballos. En fin, é moi perigoso. Os dous accesos que temos son moi perigosos. Aquí ven moita xente, como dixo Ángel, a intervención de armas, a tráfico, a facer moitas xestións diariamente, moita xente, máis os máis de 60 familias que vivimos dentro, máis os compañeros que veñen a traballar e que viven fora. O sea, a diario aquí unos cuantos centros de persoas. Entonces, bueno, xa digo, non sei de quen realmente é a competencia, o que sí, desde a asociación, todos os compañeros, o que sí pedimos é que fagan uns accesos para poder vir caminando sin ter o perigo que teñen ahora mismo estes accesos. Ángel Moldes convidou a presidenta Carmela Silva a aproveitar esta reclamación para recuperar o papel da Deputación de Pontevedra. Moldes di que dende a Administración Provincial poden, en lugar de usar a Deputación como plataforma de ataque e de confrontación, que aquí teñen a oportunidade para que a Deputación volva a desenvolver ese papel institucional tan relevante.